Bueno, aquí a miña esquerda teña Brais Vázquez. Brais Vázquez, pois, ben, eu conozo a súa familia desde hai moitísimos anos, a seu avó, creo que cheguei a conocer ao seu bisavó. Bueno, toda unha... e a seu pai que está aí, seus pais que están aí presentes, é toda unha tradición, o que chamamos a Casa de Vázquez, non? Sí. Na Irexe, en Láncara. Non sei, ao mellor vos sona máis polas siglas de Mublica, con V, que é o museo, que é Museo Vivo e Integrado do Campo da Locomoción do Agraria. campo da locomoción agraria. Ben, eu dicíalle ao pai, cando nos enseñaba a foto de cando ele era cativo, como víamos antes unha de Uxía, había ali dúas medas enormes de trigo, e digo eu, moito, como dixen Marcos? Moito perdestedes, non? O sea, daquelas dúas medas, pero bueno, na foto víanse dúas. En fin, eso denota os grandes cambios que se produciron, pero, desde logo, non exactamente en Galicia, pero moitas veces un dos graves problemas que ten hoxe a humanidade é precisamente o ter esquecido e non saber xa moitas das cousas que funcionaban antes e que probablemente terán que volver a funcionar vaya a redundancia en función da sustentabilidade dos sistemas que, bueno, como estamos vendo estes días, pois están tan ameazados. E, bueno, vai nos falar de conservar o que herdamos, mellorar e diversificar as actividades no rural, que é algo do que, bueno, noutros sitios está ocurrindo moito. Aquí, pois, ainda estamos nunha das primeiras fases, que é a fase de abandono, que concretamente neste territorio de Quiroga, Caurel, etc., destas montañas orientais, foi terrible, entre outras cousas, porque había unha alternativa que era traballar nas louseiras, cousa que agora, pois, en fin, síguese traballando, pero xa non é a alternativa de sempre, e probablemente hai que volver a... Sería conveniente, moi conveniente, volver a retomar actividades. Bueno, Brais, cando queixas? Moi ben, pois, moi boas tardes a todos e a todas. Eu son Brais, de Mubicla, e nada, esta tarde vou vos contar un poquinho o que facemos co noso proxecto, que consideramos un proxecto de vida. Tamén, antes de nada, darlles gracias á Sociedade Galega de Pastos e Forraxes por contar con nós, comigo neste caso, tamén a Eloi, personalmente. Nada, vamos comenzar logo. Comezo un pouquiño falándovos de quenes somos, pois somos xente da que nos gusta o rural, da que amamos o campo, e intentamos transmitirlo á poboación, non? A veces ese tópico de abandonar o campo, pois nós intentamos que non sexa así, non? Todo o contrario, ensinarlle á xente as raíces de onde veñen as cousas. E, bueno, arrastramos connosco a toda a nosa familia, pero esencialmente somos eu e meus pais os pilares fundamentais do proxecto. Que facemos dende Mubicla? Pois, bueno, considerámoslo, como os mostro aí, un proxecto de vida que se fundamenta nunha explotación a tempo parcial. Nesa explotación temos, pois, vacún de carne, tenreira galega suprema ecolóxica, mazá de sidra, somos uns dos primeiros comercializadores en ecolóxico de sidra, de sidra Mailop, dende o 99, e despois temos o Mubicla, o que decía antes Eloi, o Museo Vivo e Integrado do Campo da Locomoción Agraria, que, bueno, é a nosa versión turística, digamos, coa que pretendemos transmitir á xente os coñecementos, non? Como ben di o título da charla, dende Mubicla, dende a nosa iniciativa, conservamos. Concretamente, dende a vertente do museo, pois transmitimos o legado, os coñecementos, o patrimonio agrícola, digamos, dos nosos antepasados e o amor por ele a través de varias salas. Por exemplo, esa que vos mostro aí é o Paseo pola Historia en Tractor. É un local que se construiu xa especificamente
pensando niso, nas raíces do que agora o museo, inaugurado no 2019, pero, bueno, a primeira restauración dun tractor foi no ano 2007. Entón, xa desde aqueles, esta construcción é un pendello tipo feira, adosado ao que foi o primeiro establo da casa. E nel, pois, temos máis ou menos un tractor de cada década a partir do 1940, que sería o Ferguson gris, o trator que vedes á dereita de todo, e imos relacionando un pouquiño ou ben o modelo, ou ben a marca, ou ben as persoas que fabricaron eses tractores, digamos que misturamos a relevancia que tuveron para a historia en xeral. É dicir, por exemplo, o Zetor 25K, o tractor laranxa que vedes, o segundo, empezando pola dereita, foi un tractor, o primeiro tractor realizado nunha fábrica que antigamente fabricaban tanques. Entón, despois da Segunda Guerra Mundial, pasaron a fabricar tractores. E por iso é un tractor, pois, que se vides polo Movicla poderedes ver que ten unha estructura, un chasis moi parecido ao dun tanque, non? Despois, outra das salas é a sala principal do museo. Nela temos moitas máquinas para explicar a historia do tratamento do cereal, dende o clásico mallo, que moitos coñeceredes, para mallar o trigo, ata a colleitadora autopropulsada, que temos nunha sala tamén pegada a esta. E, ademais, este espazo utilizámoslo como sala de conferencias tamén. Aí, nas imaxes inferiores, podes ver a 7ª reunión de primavera da Sociedade Galega de Pastos, que nos escolleron para realizala, non? Fixándonos un poquinho nas imaxes superiores, podedes ver a transformación que sufriu o que vos mencionaba anteriormente, o primeiro establo da casa, na imaxe esquerda, e na imaxe dereita témolo musealizado como está actualmente, non? E a destacar un poquinho, nesa sala, digamos, tiñamos pensado poñer un falso teito, pero ao lavar a cuberta e limpala e poñela bonita, descubrimos que era unha mostra tamén de unha construcción antiga feita polos nosos antepasados e que tamén era algo a conservar, non? É por iso que ten 3 vigas, aínda que non as podes ver na imaxe da dereita, esta primeira que é de eucalipto, a central que é de cemento, e por iso ten un pilar, tamén a utopía, non? Que as máis modernas, a de formigón armado, necesita un pilar no medio, e unha viga que está por detrás que non vedes, que é de carballo, ambos o carballo e o eucalipto da nosa casa de labranza. Despois no Movicla, bueno, non se ven moi ben as letras, pero restauración e conservación das máquinas que traballaron na casa. Poñemos en concreto esas 4 imaxes, pero nada máis lonxe da realidade, hai moitos máis aparellos que son da propia casa. Nese caso, pois, temos o Ebro 44, e a Bertolini 125, que tamén, como dato curioso, a persoa que a está conducindo é a mesma, neste caso é meu pai. Na imaxe da esquerda era un bebé, e na imaxe da dereita, pois, é no desfile de gando do San Froilán do 2017. Despois, outra cousa que tamén lle damos moita importancia é a conservación do patrimonio científico e intelectual a través da herdanza de pais a fillos, non? Eu, dende pequeno, nunca me dixeron vaite da casa ou sal estudiar moi lonxe, que isto do campo non vale para nada, non? Todo o contrario. Mostra disso son, pois, esas imaxes. Na dereita de todo isto é unha primeira peregrinación en tractor de época a Santiago de Compostela, o tramo galego, dende Pedrafita ata a Catedral de Santiago, realizado no 2008, tiña 4 anos. Na imaxe seguinte, cara á esquerda, estamos levando os Reis Magos polas calles de Lugo, algo moi espectacular e que naquele momento me fixo moita ilusión, e daquela xa entendía. Recordo unha frase que lle dixen a meu pai ese día, el tamén a recordará: papá, hoxe é o mellor día da miña vida. A día de hoxe aínda non tive unha oportunidade de volvelo a dicir, así que síguese conservando. E na imaxe seguinte, pois, xa estamos no proceso de restauración, aínda que non se ve moi ben, dos frenos da colleitadora autopropulsada. Eu xa era un amiño e xa estaba, pois, aprendendo a facer as cousas que me vai tocar, non? Se sigo con isto, que evidentemente vou seguir, non? Esta transmisión de coñecementos, pois, foi a que permitiu
que hoxe poide estar aquí comentándonos o noso proxecto de vida e que poidera facer en outros moitos lugares, ou tamén que poide ser responsable de atender moitas das visitas guiadas que temos no Movicla, non? Despois, pasando xa ás vertentes agrícola e gandeira, pois destacamos que nelas conservamos moitas das técnicas de cultivo de pastoreo tradicionais. Unha delas pois pode ser esa que tedes na imaxe, as vacas pastoreando debaixo dos mazairos. Digamos que é un método de autolimpeza, non? As vacas enchen a barriga sen ningún proceso polo medio e ademais pois limpannos as parcelas e non deixan medrar a erva demasiado, incluso podendo quitarlles nutrientes aos árboles, non? Ademais, este pastoreo polas fincas que non temos plantas de mazairos, tamén realizamos un pastoreo rotacional e evitamos na medida do posible a estabulación dos animais, é dicir, témolos por fora a maioría do tempo. E despois, unha das técnicas que me gustou destacar pois foi a do sembrado de nabos, botamos nabos nas fincas nas que anteriormente tivemos o trigo, non? É dicir, recollemos o trigo, sembramos os nabos, eses nabos recollémolos para autoconsumo, os que digamos non están tan ben para autoconsumo, botamos as vacas a pastorear e xa cando queda moi pouquiño, sirve como abono verde, mediante unha labranza, unha pasada de grada, etc. Non? E tamén, na imaxe inferior dereita, podedes ver que o sistema de tratamento, digamos, contra as adventicias que temos, ou creemos que o mellor é o arrancado á man. Sabemos que dá traballo, pero facendo con paciencia, arrancando as plantas de raíz, evitando que caigan semillas, sabemos que é o máis eficiente. Tamén conservamos o máximo benestar animal. Nesta diapositiva mostro-vos un pouquiño o paso dos anos. O que está aí arriba é meu avó, cunha becerra de raza caldelá, e na parte inferior estou eu ca paloma, non? Fai uns días. Na imaxe da esquerda o que quería mostrarvos era iso que vos comentaba, que nese lugar están as vacas que temos estabuladas por diversos motivos, principalmente porque teñen o xato de cerro recién nacido, están moi próximas a parir, entón é ese momento no que as temos, digamos, nun patio pechado. Sen embargo, as outras vacas, non sei se se aprecia aí, hai unhas nunha finca un pouquiño máis arriba á esquerda, son outro grupo de vacas que non están próximas a parir ou teñen os xatos nados, non? É o máis importante, tampouco nos olvidamos de conservar o medio, non? Como vos dicía, o 25 aniversario da produción ecolóxica para a Maceda de Sidra, que somos un dos primeiros, a incorporación da tenreira tamén á produción ecolóxica, dende fai 10 anos, coa incorporación de meu pai á explotación, actualmente con triple certificación, a do Craega, que a convirte en ecolóxica, a da tenreira galega, de Tenreira Galega Suprema, que como moitos saberedes, pero a mellor outros non, consiste en ter o xato amamantado directamente pola nai ata que abandona a explotación, ata os 9 meses, e tamén conseguimos unha excelente eficiencia enerxética global entre os tres piares que vos falaba, o turístico do museo, o agrícola e o gandeiro, inferior a 500 kW hectárea e ano. Uns datos que obtemos, xa vos contarei máis adiante como. Por suposto, ademais de conservar, tamén evolucionamos e tamén avanzamos e melloramos mediante a adquisición de novas tecnoloxías para o traballo diario na nosa casa. Nesta imaxe que vos mostro, temos dúas das máquinas máis avanzadas que temos na casa, que pese a ser un tractor é unha rotoempacadora de principios, da primeira década do século XXI, son máquinas sensorizadas, o tractor ten un cambio robotizado de INA 4, mediante esta sensorización e conexión entre tractor e máquina, permítenos saber, por exemplo, o diámetro de paca que estamos a realizar, non? Despois, nesta diapositiva na que condenso moitos pantallazos, como a quen dice, falando vulgarmente, o que vos mostramos foi a evolución cara a unha conservación do medio mediante a reducción de consumo de petróleo, unha electrificación, polo tanto, non? O pantallazo do medio en negro mostra-vos un diagrama das placas solares que instalamos fai pouco na nosa casa, unhas placas solares que, entre outras cousas, utilizamos para cargar, como vos mostro no pantallazo esquerdo superior,
o coche eléctrico da casa. Este coche, bueno, afortunadamente na miña familia, meus pais tuveron o seu coche cada un, nunca se viviu o tema de compartir coche, e con este coche conseguimos que, pois, se está libre, sempre se anda nel, non? Porque supón un aforro bastante grande ao poder cargalo nós na nosa propia casa, coas placas solares. Despois, o pantallazo naranja é o Rumi, que pois, adquirimos un escolares con xeolocalización para o gando, e o resto, pois, mediante formularios de Google que nos axudaron a preparar o comité científico do museo, da Casa de Labranza, pois podemos controlar tanto os ingresos como os gastos, a reproducción da sanidade, a xestión das fincas, etc. Non? Nos gastos e nos ingresos pois separamos entre os da Labranza e o museo. E ese texto que vos mostro aí, o que queremos dicir é que na vertente agrícola e gandeira, con un traballo de 20 euros á semana, con cálculos feitos, podemos equivaler a 1,8 veces a obtención do salario mínimo interprofesional, é dicir, que é posible vivir do campo, e nos intentamos transmitirlo, non? Despois, centrándome un pouquiño no dos colares con xeolocalización, pois, moitos xa os coñeceredes, son colares que se instalan nas vacas, nas cabezas de gando, e, pois, entre outras cousas, permiten volver atrás e medir a distancia que recorreron. Neste caso temos a paloma, que durante as últimas 6 horas recorreu unha distancia de aproximadamente 800 metros. Tes posibilidade de medir ata 24 horas antes, o que nos sirve moitas veces, pois, por exemplo, escapas eche unha vaca e sabes onde está, quero dicir, tes o recorrido que está facendo e podes ir a buscalas con moita máis facilidade, non? E despois, para seguir mellorando, tamén realizamos unha aprendizaxe activa e continua, a través da participación en feiras e congresos nacionais e internacionais, e tamén coa realización das xornadas alternativas ao uso do petróleo en aplicacións agrícolas, a que vos invito en que participedes se estades interesados no tema, porque vamos xa pola terceira edición e estamos moi contentos porque podemos ter a xente da relevancia de Antonio Turiel, que é un dos investigadores máis centrados a nivel nacional no tema do petróleo, non? E da reducción do seu uso. E tamén mediante a participación en proxectos de mellora como sistemas de agricultura de precisión e colaboracións diversas que me van quedar moitas por decir, pero bueno, aquí poñemos algunhas das principais. Nas participacións en congresos, pois que obtemos? Pois, por exemplo, meus pais asistindo a Medagri o pasado mes de outubro, vemos na imaxe superior que nunha nave de 1000 metros cadrados podemos meter 12 hectáreas de cultivo. Como? Pois a través da instalación deses cilindros de cultivo, podense instalar uns encima de outros e ao lado. Entón, por exemplo, os que sodes de por aquí, unha nave das que hai no Polígono Industrial do Ceao en Lugo, chea deste tipo de cultivo, pois podemos ter ali metidos, o sea, aí invertidos 12 millóns de euros, non? E nos tractores da parte inferior, que son todos tractores, o tractor da esquerda é un tractor 100% eléctrico e que ten a opción de autoguiado, é dicir, de que non vai a persona ali sentada. Isto serviunos moito para nós porque tamén estamos valorando a adquisición dun tractor eléctrico por o tema das placas. A imaxe central mostra o mesmo, pero nun tractor a diésel, un motor de combustión, e a da dereita de todo xa é totalmente robotizado, non ten a posibilidade de que vayas ali sentado. É dicir, ti prográmalo e deixa o tractor traballar, non? E outra das feiras a que asistimos este ano foi a FIMA de Zaragoza, que moitos coñeceredes, e nela, non sei se sabedes, pero bueno, algunhas das marcas máis importantes de tractores agrícolas, como Massey Ferguson, John Deere, decidiron non asistir, entonces nós dixemos, vale, pois vamos intentar enfocar a feira de outra maneira, vamos a falar ca xente de marketing, e pois a través diso creamos unha serie de vínculos e unhas relacións coas persoas que consideramos moi importantes. Por exemplo, na imaxe esquerda mostrovos a meus pais conversando con Anselmo Ayala, responsable de marketing de Antonio Carraro Ibérica, e o que vos decía, facemos colaboracións con eles porque, por exemplo, conseguimos que este responsable de Antonio Carraro viñese á nosa casa a participar nunha das xornadas sobre as alternativas ao uso do petróleo, non? E despois, nas Palas Mailleus, a imaxe da dereita, fomos tamén uns dos primeiros en traer a España nun dos nosos modelos agrícolas
nun momento no que estaban moito máis instauradas as palas das marcas Tenías ou El León, non? E despois contándome xa un poquinho sobre o tema das novas xornadas sobre as alternativas ao uso do petróleo, son unhas xornadas nas que chamamos a xente, como vos dicía antes, expertos na materia, e sacamos unha serie de conclusións. E estas conclusións, pois, compartímolas con todos vós, como vos dicía, é a terceira edición xa, as terceiras xornadas realizámonos este pasado marzo, e, pois, decidimos botarnos a aventura de facer unha publicación, un libro que está a disposición de todos vós, do cal tedes aí a portada, e que se presentou nunha das nosas exposicións temporais en Madrid, que é esa imaxe inferior dereita. E despois, para acabar un poquinho con este apartado, falarvos do tema da agricultura de precisión aplicada ao fertilizado do terreo. Isto consistiu nun proxecto realizado xa na miña época de instituto aínda, e, curiosamente, fixo en colaboración coa universidade na que estou agora. Pódese dicir que non sabía que iba a ser a miña universidade, un pouco sí, a miña facultade, pero é curioso, non? Que agora mesmo este realizando prácticas de calquera asignatura como cultivos herbáceos intensivos, etc., no mesmo lugar no que realicei este proxecto. E o proxecto consistiu nunha aprendizaxe sobre o que era o autoguiado deste tractor, o Starfire 6000, o tractor que aparecía antes na imaxe de fondo, un John Deere 6195R, pois o receptor este Starfire permitiu-nos facer unha serie de pasadas, como podedes ver nas imaxes, e, polo tanto, digamos, tanto economizar tanto o fertilizante que botas como combustible gastado polo tractor, non? E foi algo que consideramos moi importante e que xa daquelas nos serviu para unha aprendizaxe para estar ahora moi preto de adquirir un sistema de autoguiado portátil para os tractores da nosa explotación, non? E, por último, pois, diversificamos. Como diversificamos? Pois, dentro do noso proxecto de vida, compaxinamos as tres actividades no tempo. Como os dicía, as agrícolas, as gandeiras e as turísticas. Estas tres imaxes son as tres tomadas o mesmo día, o 28 de setembro. Na imaxe inferior dereita vemos unha vaca, a Loli, recién parida, co seu becerro ali. Na imaxe seguinte, hacia arriba, vemos unhas mazás e un saco de mazás un big bag de mazás cheo delas, e na outra imaxe vemos, neste caso, meu pai, miña mãe e eu atendemos as visitas, neste caso está meu pai atendendo unha visita, é dicir, no mesmo día, pola mañá, vimos que a vaca estaba inquieta e tal, e iba a parir, entón axudámos e tal, e observamos que todo salira ben, puxemos o becerriño de pé e quedou ali todo contento, non? Era o primeiro día que tiñamos organizado para recoller as mazás neste curso, entón a maioría da familia e a xente que contratamos de maneira puntual fomos a apañar as mazás, mentres meu pai atendía unha visita no museo, é dicir, compaxinamos as tres cousas, e é curioso isto que nos pasou este día, non? Ademais, aproveitamos todos os recursos das persoas e compartímolos. Somos un proxecto interdisciplinar. Eu sou un músico, ademais de labrego estudante, entón, pois, aí estou interpretando unha canción na marimba, nunha das xornadas sobre as alternativas ao uso do petróleo. Noutra imaxe estamos eu e meu pai tamén é gaiteiro, músico como a min, interpretando unha peza nunha das últimas visitas institucionais que tivemos, e na imaxe inferior, pois, o que vos dicía dun proxecto interdisciplinar, tamén temos colaboración, neste caso, coa Banda Filarmónica de Lugo, que, pois, tivemos o prazer de que fixera a preinauguración do museo, no que agora é a sala da historia do tratamento do cereal ou a sala de conferencias. Tamén diversificamos as capacidades das persoas. Esta diapositiva considera moi importante, non só porque sea a miña moza, que tamén é porque está aquí, pero consideramos que unha persoa que estuda unha carreira totalmente distinta ao agro, que vive en Madrid e ten un estilo de vida totalmente distinto ao que podería ter unha persoa como a min, que pode ir todos os días á súa casa de labranza e compaxinalo co estudo e axudar na casa, pois ela sempre que ven, sempre está disposta a axudarnos, pois aí está sembrando ou preparando terreo para sembrar leitugas e na outra imaxe encintando unha bola de silo, non? E xa para ir rematando, pois tamén divulgamos o que facemos. Como? Pois temos dous métodos principalmente. Un deles é o
o trasladarnos, digamos, ás cidades e ás vilas, tampouco despreciamos o pequeno, porque o consideramos moi importante. Aí estou eu co Porsche este pasado ano nas festas do San Isidro en Sarria, e as dúas imaxes da esquerda pois son unha no 2018 e outra a deste ano na nosa participación no desfile de gando do San Froilán, que levamos participando de maneira ininterrompida dende o ano 2007, cando se empezou a realizar. E por último, a outra maneira que temos de transmitir o que facemos, digamos, é a través de exposicións temporais, que estamos moi contentos desta que fixemos, que foi a Coidamos da Terra, Coidamos da Xente, que podería ser tamén un dos lemas do museo. Esta exposición consistiu en que nos desplazamos ata a Casa de Galicia en Madrid, neste pasado mes de xullo, levando pois, un carro galego, unha limpiadora, unha grada, un xugo, é dicir, elementos básicos que para nós serían do día a día e que utilizamos de maneira cotidiana, e para a xente dali era algo totalmente novidoso. Isto é do siglo pasado, tal, utilizabades isto. Entón, levantou tanto fervor e tanta curiosidade que nos sorprendemos moito, positivamente, de toda a xente que asistiu, porque esa sala é bastante grande, vedela chea o día da inauguración da xornada, e a través dun libro de visitas contamos que viñeron ao longo do mes máis de 300 persoas que firmaron no libro, e iso tendo en conta que hai moita xente que ve o libro de visitas e aínda así non firma. Así que a verdade é que estamos moi contentos dela, e nada, moitas grazas por atenderme, acabo con o noso lema, coidamos da terra, coidamos da xente, dende Movicla. Moitas gracias. Bueno, aquí entre nós temos outro museísta, non o ten así organizado, pero que merece moita pena ver, que é aí en Petín, aí ao lado, pois o Museo Etnográfico de apeiros, de todo tipo, de carros e tal, que ten Mario Nogueira, porque aparte de comercializar carne, ser gandeiro e tal, tamén se dedicou nos seus moitos viaxes a recoller o que había. Hai que ordenalo. Pero non é un museo, é unha nave chea de trastos. Xa, pero que nave e que cousas hai ali. Eu temolle moito a que un día pode haber unha desgracia, que arda e que se perda algo, bueno, como pasou co de Xan de Vilar, etcétera, etcétera, porque ali hai, xa digo, vosotros que non o conocedes seguramente, non? Non o conoce ninguén, conoce o el e 4 amigos por aí, non? Xa digo, hai un museo impresionante. Bueno, pois moitas gracias, Brais. Eu creo que aquí incide moito nalgo que dixo antes o pai, que eu, cando participaba... Non me escapes. Eu, cando participaba en Bruselas nos grupos de diálogo civil para preparar a PAC e tal, había cousas nas que insistían moito. E creo que tiñan razón. E era de utilizar, dixo antes Marcos, o sea, a xente gustalle as máquinas, gustalle traballar con eso tal. Bueno, pois eso está aí, eso hai que saber utilizalo. Eu vexo, por exemplo, temos ali un veciño que ten unha empresa de traballos agrícolas, hai varias, pero normalmente esas empresas de traballos agrícolas, para outro tipo de traballos nas granxas non hai xente. Pero para andar cos tractores e con eso non suele haber moito problema, porque é algo que chama a xente, igual que a aplicación das últimas tecnoloxías, etcétera, etcétera, bueno, da informática e todo a saber que hai por aí, pois eso non o podemos, o sea, temos que defender e recuperar o que había, pero non podemos esquecer que as novas ferramentas tamén están aí e hai que empregalas. Queredes facer algunha pregunta directa, ainda que despois, cando está Reynoso por aí, non? Sí. Una pregunta es si son vosotros también, cómo es el trabajo de manutención de estos vehículos. ¿Cómo los arreglamos? Sí. Son vosotros también que... Sí. Mira, bueno, te hablo en... mecánica
adicionando ainda los saberes mecánicos. Sí, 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 sí. Bueno, te hablo en gallego, castellano? Gallego, sí. Vale. Bueno, pois sí, realizámoslo nós. Bueno, como che mostrei nunha das diapositivas, meus pais son os dous enxeñeiros agrícolas, como que estou estudiando eu, meu pai na rama de mecanización, é dicir, temos os coñecementos básicos e máis para realizar a restauración destes tractores, e así. O único que podemos externalizar é digamos, o traballo de chapa, sabes? A pintura a máis bonita, digamos, o capó, os guardabarros traseiros do tractor, ao mellor sí que os mandamos a un pintor especializado, pero o resto do traballo, tanto mecánico como pintura de chasis e de cousas máis levadeiras, logo facémonos nós na casa. Sí, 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 sí. É que se non fora así non existiría o Mobilic, o sea, si todo é a base de... Haz un trabajo adicionando Sí, é que, por exemplo, non sei o que bueno, ali en Vilapouca tedes un museo de... Non é un museo etnográfico? No, sí, es un pequeño centro interpretativo. Sí, bueno, hai moito material tamén para recoller, porque eu vino por ali. Ben, está Marcos... bueno, faille...